A mesa, neste caso, pues, patrimonio material, como dicíamos antes, tamén o título un poquinho por encuadrar, aínda que non teñamos que cinguirnos exactamente o patrimonio material ou inmaterial, porque, tal como comentaba Paula antes, tamén hai moitos puntos de contacto nos propios elementos en sí, non? Vamos comezar por un dos elementos senlleiros do patrimonio da Ribeira, como é o Entroido Ribeirao. Para tal función temos aquí a Juan Carlos, presidente, se non me equivoco, ou directivo da Asociación Cultural do Entroido Ribeirao, e, bueno, vamos a pedir un pouquiño que nos explique pois a súa, digamos, trayectoria, función, como foi ese proceso de recuperación do Entroido e, bueno, pues, calquera cousa que nos queira comentar tamén en relación con esta candidatura e que sirva pois para botar un pouquiño máis de madeira o debate. Moi ben, pois moitas gracias, buenos días a todos. Chámome Juan Carlos, como ben dixo, durante 16 anos fun presidente da Asociación Amigos do Entroido Ribeirao. Despois decidín que era hora de que os máis novos tiraran un pouquiño dise carro que todo o mundo ten na súa casa, entonces fomos apartando un pouquiño hacia atrás. Hoxe en día son vocal porque quero seguir axudando desde atrás e seguir investigando e traballando por a recuperación dun entroido ancestral que, bueno, según os especialistas, uns datan da época feudal, outros da época romana, pero sí que é o gran descoñecido dos entroidos en Galicia. Nós, como asociación, empezamos no ano 2000, unha serie de amigos que estábamos vendo que estaba morrendo, porque as parroquias, o que suele pasar en todos os sitios, a despoboación é o gran enemigo do patrimonio cultural, material e inmaterial, eso está moi claro. Entonces, un ano celebrábase nunha parroquia, outro ano celebrábase noutra, pasaba 2 ou 3 anos que non había nada, entonces decidimos ese grupo de amigos xuntarnos, convocar a todos os veciños de todas as parroquias que celebraban o Entroido, e, bueno, de aí xurdiu a Asociación Amigos do Entroido Ribeirao. Cando foi na primeira acta fundacional, todo o que compoñía esa directiva eran miembros de todas as parroquias. Chegou a hora de verdade de representalo, mostralo, entonces quedamos 2. O resto non quixo saber nada. Si, miralo e cousas por estilo, pero non participar e involucrarse no entroido. Entonces, bueno, pois decidimos esas 2 parroquias continuar, aunque só fora por críticas e porque a xente chegara a protestar por algo, pois por lo menos mantelo. Bueno, démoslo conseguido, vamos a cumplir 25 anos este entroido que ven. Entonces, sí que recalcar unha cousa, costounos moitísimo, houve que recuperar todos os materiales, seguimos recuperando materiales, houve que pasar moitas horas, que eu sempre digo que as grandes enciclopedias son os nosos maiores das aldeas, hai que pasar tempo con eles, escoitalos, tomar ese vaso de viño, porque se de entrada lle preguntas non che vai a contar absolutamente nada, ou pasarache por encima moi suaviño, pero sí que cando está no seu ambiente son enciclopedias vivientes. Entonces, recuperar toda esa tradición que había, materiales, que seguimos utilizando os materiales que se utilizaron toda a vida. Por exemplo, o personaxe do volante, o cinto das campaíñas, é feito de piel de marrao, como se fixo toda a vida. O marrao grande que se mataba na casa, aproveitábase esa piel do lombo, curábase, e a raíz deso montábase o cinto das campanillas. As pieles son naturales, curadas artesanalmente, clavadas nunha porta, nunha madeira, e tratadas con cisa para que sequen e punto. Que quere dicir? Que cada 2 ou 3 anos hai que cambiar as pieles porque vanse. Pero o que me refiero que foi sempre recuperar ese material é todo máis exactamente posible ao que os nosos ancestros tiñan. Estamos, claro, que é máis modernizado, pero sí que intentamos traballar nese aspecto. O gran enemigo que temos nós, o material, as campaíñas que utilizamos nós, fai moitísimos anos que non se fabrican. Non é como outros entroidos que ou se fan ao momento, ou se poñen novas, ou unha serie de cousas. Nós non, temos esa serie de material, síguese pedindo como se pediu toda a vida, porque faise unha ruta por o Concello de Chantada, o Concello de Rodeiro, vamos á zona de Ourense, e sempre se pediron o contrato, foi como a toda a vida. Pídelas prestadas, utilízalas, cando acabas a cada propietario se lle devolve a súa.
E así, como se fan falta 40 veces ao ano, pois non vas a ter problema. Eso sí, como material, como económico, non, pero sí que o sentimental é altísimo, entonces a xente non se desprende dese material, non o vende. Sí que che dicen que se rompe no seu oficio, pero quiles queren ter ese material por recordo. Antiguamente, pois, iban as xugadas dos bois ou das vacas. Hoxe en día, tal como llas volves atadas, pois colganas dunha punta ali da viga da bodega ou dunha corte e ali están hasta que as volves a buscar. Pero eso sí que cada un quere a súa. Outra parte fundamental que utilizamos foi que o Entroido Ribeirao non lle gustaban nin as mulleres nin os nenos no Entroido. As mulleres eran os que facían, digamos, as labores por atrás, preparar os traxes, preparar as flores pos puchos, unha serie de condicións, pero nunca en primeira línea do Entroido. E os nenos, pois, tamén era moi machista, pois, entre eles incluyo o meu, en épocas novas, pois, o volante o que solía facer, pois, coller un viernes a mediodía, arrancar, e igual ibas a Pontevedra, ibas a Coruña, e hasta o domingo a primeira hora da mañá non chegabas, pero era solo pos homes. E salías, ibas de festas, putiferios, unha serie de historias, sí, porque é así. Era o que se utilizaba. Cando nós empezamos, tuvemos moitísima guerra, porque cando dicimos que as mulleres tiñan que involucrarse, e os nenos tamén, e xurdiu unha discusión de narices. E eu, foi o primeiro que dixen, donde vai eu, vai o meu fillo. Entón, eu collerei, se non vos poñedes de acordo, levarei o meu coche, cando crea conveniente que o neno se ten que ir para casa, pois colleremos o coche e marcharemos para casa. Que foi? Que esa serie de amigos que confortábamos esa asociación, pois o que máis o que menos tiña os seus fillos. Entón, mantémonos nós 13, e entón, hoxe en día, a gran suerte que temos é que temos unha canteira bárbara. Porque hoxe en día temos de rapaces, os que virán, os que seguirán vindo, pois temos sobre 20-25 nenos desde o ano pasado que tiña un mes o máis cativiño que o vestimos, pois hasta 70-75 anos. Se quere vestir, pois aí está. Entón, nós sempre temos a idea, sempre lle decimos, ti pon o neno a nena que nós poñemos o resto. Traille unhos zapatiños e entón o resto xa nos encargamos nós. Compramos unha serie de material, utilizamos uns componentes moito máis pequenos, moito máis adecuados aos nenos, pero sí que traballamos cos nenos. E o gran patrimonio que temos nós é que hoxe en día parte da directiva, sobre todo presidentes e os cargos altos da directiva, son xente que empezaron con nós con 3 ou 4 anos. E son os que levan o frente da asociación hoxe en día. Todos os que empezamos daquela beira fomos retirando para atrás para darlle margen que eles traballen e utilicen. Moitas veces tens que dicirlles, oi, me parece que te estás equivocando, isto vaiche así, sempre darlle unha opinión e un consello a hora da verdad, pero sí que é interesante involucrar a todo o mundo. Entón, foi o que fixemos no primeiro momento. A base de salidas, dalo un pouquiño a coñecer, moitísimas charlas que temos dado ao longo de todos estes anos, intentando enseñar o noso patrimonio, porque era un núcleo moi reducido da aldea que non lles gustaba sacalo, digamos, compartir con outros entroidos ou salir a outras vilas a enseñalo, pois eran moi reacios a eso. Entón, levamos unha serie de anos que, bueno, deuselle un pulo moi importante e conseguiuse, bueno, somos unha parroquia pequena, que somos 48 personas ao largo do ano vivindo na parroquia. Sin embargo, chega a época do Entroido e só en organización e xente que se viste estamos falando de 70 personas. O sea que só a xente que se involucra para o que é o Entroido xa casi duplica o que son os veciños que vivimos na aldea. Conseguiuse que xente que vive en Coruña, que vive en Santiago, que vive en Ourense, en Vigo, en Madrid, Barcelona, unha serie de cidades e demais, que durante o Entroido a xente cambiou as súas vacacións. Según antes viña no mes de julio e agosto, pois agora veña no mes do Entroido para participar no Entroido. Entón, hoxe en día, pois, supoño que irá a máis. O que pasa que, como todas as cousas, a nós o que non nos gustaría fora masificado. Como hai moitas festas e moitos
temas que xa non se dan enseñado nin participar a xente da aglomeracións e montón de xente que hai. Está ben que te coñezan, que o disfruten, pero non a certo punto de que non tes enseñado o que ti tes e o patrimonio que engloba todo ese tema. Entón, basicamente, é o tema da asociación. Hoxe en día só lo quedamos como parroquia Santiago de Arriba, que é a que o mantén. Que fixemos? Pois abrir o que é a asociación do Entroido a toda a xente que lle guste, que queira participar e que se queira involucrar, pois é un máis. Nós sempre dicimos que somos unha gran familia. Todo o que ven é un máis. Participa, xa che digo, tanto as parroquias, porque hoxe en día temos xente nova de todas as parroquias que celebraban o Entroido, están con nós, vístense e traballan co Entroido. Desde esas hasta xente que eran amantes do Entroido, que lles gustou, quixeron participar, temos xente de Castro Verde, temos xente de Coruña, temos xente de Pontevedra, que é un máis do Entroido, e vive o Entroido como se nacera ali e estuvera toda a vida relacionada con il. Entón, iso é o fundamental. Pero o que é a base de todo, o que ben vos dicía desde o principio, se non traballas cos nenos e con personaxes, eso tende a desaparecer. E é prácticamente o que pasa con todas as asociacións. Se non involucras a xente, xente nova que lle guste, que queira participar, non lle das esa oportunidade, chegará un momento que aí acabouse todo. Nós temos xeracións que hoxe en día poden ter entre 30 e 40 anos que prácticamente desapareceu. Esa xente non quere saber nada do Entroido nin temas por estilo, pasan olímpicamente do tema. Porque cando foron novos e tuveron a oportunidade non nos deixaron, aburríronos de tal maneira que é hoxe en día que non queren saber nada do tema. Entón, aí houve esa década, prácticamente, que non se celebrou o Entroido, non nos deixaron participar, porque era xente nova que quería, e entón, hoxe en día, aí, eses 10 anos, a xente neses 10 anos perdeuse toda para o tema do Entroido e para o tema das asociacións culturales e un montón de cousas máis. Entón, basicamente, era o que vos decía. Nós, como asociación, o que nos coñeza como Entroido, pois moi ben, o que non nos coñeza, buscade Entroido Ribeirao, entrades en Facebook, en Twitter, en desto, e aí encontraredes o que é o Entroido Ribeirao. Non vos vou explicar os personaxes, porque senón sería comeríalles aquí aos compañeiros todo o que é o tempo que les teñen, e entón, pois nada, agradecervos a todos, e despois, na mesa que temos posteriormente, sin problema ningún, pois algún que teña algún problema ou que teña unha consulta ou algunha dúbida, pois encantado de contestarvos ao que faga falta. Vale, pois moitísimas grazas, Juan Carlos, pola información e, bueno, outra vez por cinguirvos o tempo, que a verdad que estamos cumplindo todo moi ben sobre o previsto. Hai un tema que plantexas que seguramente poda ser material para o debate despois tamén interesante, pois nun mundo que esvaece, nun mundo de abandono cada vez máis das aldeas, aludía tamén Paula un poquinho antes, unha das claves que eu creo que tamén se pode tratar aquí de como facemos ese relevo xeracional. Te acabas de esbozar un poquinho ese punto, e isto dame pé para presentar a Ricardo, da Asociación Cultural e Veciñal das Cocas e Danzantes de Abeleda, que, se non me equivoco, Ricardo, pois é descendente tamén da persona que propiciou, digamos, a recuperación desta danza, que, bueno, tal como nos contará, perdeuse, deixouse de facer durante o franquismo, e a última persona que recordaba esa vivencia original era seu pai, e a partir de aí, pois, todo este proceso de recuperación desta danza branca importantísima para o noso patrimonio. Entón, Ricardo. Moi ben, bo día, moitas grazas a todos. Bueno, eu son Ricardo Rodicio, son o presidente dende fai ano e medio da Asociación Cultural Cocas e Danzantes de Santa Tegra da Abeleda. Leva o nombre de Cocas e Danzantes. Bueno, fago un inciso para dicir que trouxen unhas diapositivas, porque estou falando dunha danza que seguramente para a maioría dos que aquí estades é descoñecida. Entón, tamén para ver un pouco o impacto de hai fotos de máis de 100 anos, fotos deste ano pasado, para ver un pouco o impacto e algúns elementos que recuperamos e outros que, materiales sobre todo, que non
non se poden recuperar porque é imposible, vamos. Entón, como dicía, a asociación chamase Cocas e Danzantes. Cocas son dous xigantes que podedes ver no fondo da foto, un home e unha muller, e os danzantes son esas 8 rapazas que están danzando aí a danza. Esa danza acompaña a Virxe da Luz, que celébrase sempre o primeiro domingo de agosto, sempre despois do día 5. Entón, como ben dicía Xosé, eu son fillo, neto, bisneto de danzantes. Eu nunca dancei. E miña filla chegou tarde tamén. Entón, pois, esta danza bailouse a última vez no ano 1952, era danzante meu pai, e recuperámola no ano 1983. Recuperámola, pois, bueno, grazas a meu pai e outros veciños dali que se acordaban perfectamente, lóxicamente, de como se facía, como se bailaba. Fixémolo con rapaces, repito, sempre se bailou, ya eran homes. E fixémolo con rapaces da parroquia e con fillos de emigrantes que viñan de vacacións no Brao. Pois, bueno, 15 días antes, a hora da sexta ou a noitiña, pois eles estaban mallando neles e enseñando ya a bailar a danza. Posteriormente, fomos incorporando mulleres. E hoxe en día, como se pode contemplar na foto, son todas mulleres as que bailan a danza. Chegou un momento de que, claro, ca pérdida poboacional que temos na parroquia, teño que dicir que na década de 1950, a parroquia de Santa Tecla da Veleda tiña perto de 300 habitantes. No ano 2000 tiña 78 e hoxe pouco pasan de 20. Entón, non hai relevo xeracional, non hai xente. Entonces, tuvemos unha idea, ofreceuse a agrupación Castro Floxo, que depende da Diputación Provincial de Ourense, de que querían esta danza metela no seu repertorio. A nos pareceunos unha idea boa porque, claro, se aquel día non houbéramos feito eso, hoxe era imposible que esta danza estuvera, que se bailara todos os anos como se baila. Adquiriron un compromiso con nós que era que todos os anos que houbera, que quixéramos que houbera festa, que se celebrara a procesión, que eles comprometíanse a vir a bailar. E, efectivamente, todos os anos veñen. Esta foto é precisamente deste ano. Vou pasar. Ben, antes falaba, esta é a antigua capela, esta foto é de 1945. Eso xa non existe. Eso caiu, e hai unha praza, puxose un cruceiro, e, bueno, con os azulexos, tal, donde se recorda que aí estaba a capela, e que bueno, que é onde estaba a Virxe da Luz. Ahora eso pasouse para a igrexa, pero xa digo, aí non queda nada deso. As orixes desta danza. Nesta capela había unha trave que poñía 1768. Entón, quer dicirse que seguramente nesa data xa se facía esta danza. Eu teño aquí un libro que fixo a Diputación de Ourense, que é Danzas Gremiais e Procesionais da provincia de Ourense. Este libro foi feito na década dos 90. Había unha informante ali que se chamaba Asunción, que já tiña máis de 100 anos. Ela sempre acordou a danza, seu pai sempre danzou, seus avós sempre danzaron, por eso esta danza, pois non sei a donde se remontan as súas orixes. Despois, hai lendas, pois serán certas ou non, que din que esta danza que foi traída de México por un emigrante dali, non o sabemos. Esta foto é importante por dúas cuestións. É importante porque esta foto é de 1900,
20. Esta foto é importante por dos cuestións. Primeiro, a malla, está a xente mallando. Este é o campo da Piñeira, é o campo da festa. E aí vemos uns castiñeiros vigorosos, uns castiñeiros, que daban o seu froito. A día de hoxe, creo que queda un castiñeiro, os outros secaron, morreron, e creo que foi tamén un pouco o que lle pasou a parroquia, é dicir, foi un presaxio, algo pasou aí que estános a dicir que daquela, como xa digo, seguramente habería sobre 300 habitantes na parroquia, hoxe quedan 20 e algo. Antes había uns castiñeiros aí vigorosos, hoxe queda un testimonial. Este, a Virxe da Luz, a do medio, este é o retábulo que estaba na capela. Este retábulo trasladouse para a sacristía da igrexa parroquial. E aí podemos ver o que son os danzantes. Esta foto é de 1950, dos danzantes, e ese é o coco. Nós recuperámoslos en 1980 porque os outros, como a partir de 1952 se prohibiu a danza, deixouse de bailar, e no 1965 o cura mandou tirar as cocas, o coco e a coca mandounos tirar a un pozo de corda. Entón, pois, con fotos como esta e con testemunhas dos veciños, recuperámolas. Non son exactamente igual, pero, son bastante parecidas. Na foto da esquerda, o que ten o turbante blanco é meu pai. Esta foto é máis antiga. Esta foto é de 1914. Aí vemos os 8 danzantes, 8 homes, eran todos veciños dali de Santa Tecla, e podemos ver, no fondo está a antiga capela, como xa dixen antes, non existe. Aí vemos os danzando, e aí vemos a Virxe, na foto esta da miña dereita, que vai nun carrillo de ferro, vai tirada por os veciños e levan as fitas adornadas que os veciños, a xente que vai á procesión, pois collas. Esta foto xa deste ano. Isto é a saída da igrexa, o carriño ca Virxe e as dúas cocas. Esta é a mesma foto. Esta é a procesión. E aí é onde estaba a capela. Ese é o cruceiro que queda, en recordo da antiga capela. Aí están os danzantes onde estaba a antiga capela bailando a danza. Xa vedes que son todas rapazas, empezaron sendo todo homes, e hoxe en día, pois, solo bailan as rapazas. Son todos da agrupación Castro Floxo, pertencente á Deputación de Ourense. Aí vai o coco e a coca, isto é xa chegando á igrexa. A misión deles era, pois, abrirse paso para que puderan pasar os danzantes máis o carriño da Virgen durante a procesión. A danza ten partitura, ten música propia, e despois aí temos os pasos. Son 21 pasos, lóxicamente eu trouxen aí un exemplo. Digamos, o primeiro, cando están en formación, son 8 danzantes, e, a partir de aí, empezan a facer os movimentos, que son 21. Despois trouxen tamén, para que vexades, dura un minuto ese, como é a danza. Vamos a mirar a ver se...
Bueno, trouxe unha mostra porque estaba falando da danza, entón como seguramente moitos de vós non a coñecedes, pois, bueno, para que virades. É unha danza branca, creo que da Ribeira Sacra, que eu sepa, creo que é a única que hai. Bueno, é un patrimonio inmaterial que, bueno, non quixemos deixar morrer. Entón, pois, a única forma, digamos, de rescatala, de salvala, de tela aí, pois, foi que a agrupación esta Castro Floxo, dependente da Diputación, pois a recuperara e a danzara, porque xa digo, nós na parroquia, pois é imposible por o despoboamento que sofriu. E pola miña parte, por nada máis. Vale, pois moitísimas grazas, Ricardo, pola explicación e, bueno, por darnos a coñecer, que seguramente moitos de nós non coñecíamos este maravilloso exemplo de danza branca, e, como di Ricardo, pois única na Ribeira Sacra, que eu penso que tamén é algo a destacar, non? A parte, tivemos a oportunidade de que nos trouxera unha mostra da danza. Juan Carlos antes falou da importancia do viño tamén nestes procesos. Creo que non trouxe unha mostra do viño, entón por agora vai gañando Ricardo. Sí, claro. O Entroido costeábase recolletando viño por as bodegas da parroquia e de outras, que nos pasábamos o que era o río e íbamos hasta Fión os aviñaos. Subíamos pola cova todos andando cos pelexos que se recollía o viño antigamente, que eran pelexos de cabra que se cuidaban. Entón iba recollendo e ibas ao Parzo de Arxeriz, porque era a primeira fábrica de leite, e o leiteiro que había naquela zona, que tiña unha Carolina, que era un dos primeiros camionciños que apareceran na época, iba a levar a leite ali, e entón aproveitaban os personaxes, porque para ir ibas medio baleiro, para que despois a mellor acertaba, que iban 3 maragatos, que eran os que carretaban eses pelexos de viño, pois resulta que a mellor levaban 2 pelexos cada un, e 2 pelexos cada un, pois eran 100 e pico litros largos de viño. Entón, para chegar hasta Fión, moi ben, pero para volver outra vez de volta a Santiago de Arriba, tela. Entón, pois chegaban ali e facían noite esperando que chegara o camión do leite para traer o... Entón, por eso, unha das cousas que ten un Entroido é que o viño nunca se cobra na festa. A xente pode beber o que queira. Entón, era o que se utilizaba para darlle de beber á xente que viña ao Entroido ou que estaba no Entroido, veciños ao que fora, e o resto vendíase para axudar a costear os gastos do Entroido. Bueno, pois, grazas polo comentario. Aparte, interesante, eu creo, ver algo que seguramente saia despois no debate, que é o financiamento, non? O sea, como dende as asociacións culturais ou tal mantedes a vosa actividade, porque eso evidentemente ten uns custes. A nivel tradicional, pois acabas de darnos unha chave moi interesante, pero como se traslada eso, digamos, aos tempos institucionalizados, por así dicirlo, non? Entón, nada, sen máis, vamos dar paso a Ana de Vilelos, Ana Otero, que nos vai falar, pois, do outro elemento importantísimo do noso patrimonio inmaterial, como é o folión das fachas. Entón, sen máis, Ana, por favor. Moi ben, bueno, pois antes de nada, boa tarde. Bo día a todos e a todas, darlle as grazas a Xosé Gago por contar co folión das fachas de Vilelos, darlle os parabéns a todos os compañeiros que falaron antes, os que están aquí agora, as persoas que viñeron onte, por todo o traballo que se fai, con máis ou menos relevo xeracional, do que falaba antes o compañeiro. Eu son Ana Otero, son membro da Asociación de Veciños de San Martiño de Vilelos e hoxe veñolles falar do folión das fachas. Teño unha pequeniña presentación. Bueno, pois aí xa a primeira imaxe é a procesión que facemos, e agora voulles presentar o índice cos puntos dos que, bueno, máis ou menos vou ir falando, que é o folión, a historia e as orixes, as fachas, que ao final son as grandes protagonistas do folión, o agucio, que é o material co que nós facemos as fachas, non só nós, logo tamén falarei que nas fai, a elaboración das fachas, a procesión, outras festas do lume, tanto no noso país como fora das nosas fronteiras, organización, colaboracións e financiamentos do que falaba agora Xosé. Teño aí 2 vídeos con uns minutiños, bibliografía e geografía, e os agradecementos. Bueno, pois o folión das fachas de Vilelos é un patrimonio inmaterial, agora xa dubido do que se falou aquí, se é material ou inmaterial, é unha festividade de orixe castrexa e pagá. Non temos a certeza de cando comezou, porque preguntes a quen lle preguntes, sempre di, isto fíxose dende sempre, isto xa se facía cando eu era nova,
Entón, pois é un pouco complicado datalo nun momento exacto. Sí que temos a certeza iso de que pertencía aos castrexos e que era unha festividade pagá. Foi cristianizada como a moitas outras festas en Galicia e fora dela, e como se cristianizou co peto das ánimas, que é esa imaxe que ven aí abaixo, que é un monolito de pedra con 3 orantes que temos na parte baixa do castro, e tamén que o folión das fachas de Vilelos coincide coa véspera das festas parroquiais, que é o que chamamos o folión de véspera, que no caso de San Martiño de Vilelos, da parroquia, é a Virxe das Angustias. Vale? O que lle dicía, sempre se celebrou, nunca deixou de celebrarse, con máis ou menos participación, incluso na pandemia, agora xa hai 5 anos que pasou, pódese dicir, supoño, fixemos unha pequeniña homenaxe a algúns membros da asociación, tanto no 20 como no 21, con máscaras, distancia de seguridade, xel hidroalcohólico non, porque lume e xel hidroalcohólico pois non fan moi boa fusión, e nada, foron ali uns minutiños simplemente pois para matar ese gusanillo. Sí que é certo que a Asociación de Veciños San Martiño de Vilelos creouse, non me pregunten a data exacta porque non a sei, pero alrededor dos anos 80, pero dende o ano 2008, digamos que os máis novos, no que eu me incluo, démoslle un pouco maior visibilidade ao folión. E somos VIC dende o ano 2018. Vale? Cando se celebra o folión das fachas de Vilelos? Non sei se vou moi rápido porque non sei se o tempo, vamos ben de tempo. Vamos ben, ti vai calibrando ainda así, senón se... Vale, se teñen algunha dúbida, vostedes párenme que eu son profe, entón, pois, igual vou un pouco rápido. Ben, a celebración é o último venres de setembro, pareceme curioso porque é como que marcamos moito as datas que marcaba o compañeiro, é o último venres de setembro, sempre e cando a fin de semana sexa setembro. Se xa é outubro non nos serve. Como anécdota, contarlles que houve un ano que viñeron por Vilelos uns rapaces, timbraron na casa preguntando se era ali o folión. E dixémoslle que sí, que onde era, eu expliquei onde era, e dixenlle, esperei a semana que ven. E dixeron, pero non era o último venres, sí, pero da semana que ven. E viñeron a semana seguinte. Onde o celebramos no Castro da Vesta de Vilelos, no Saviñao, e as finalidades, agora mesmo, pois é manter a tradición, a festa, a troula e demais. Pero, nun primeiro momento, dos poucos estudos que hai, pois as finalidades eran varias. Vale, agradecerlle as boas colleitas aos deuses, o cambio de estación, porque coincide co cambio de a parte con luz á parte escura do ano, e ao final tamén, pois, como nos teñen contado os máis vellos da parroquia, a sabiduría ao final que temos, é canta máis luz houbese, maior duraba a troula, e a luz eléctrica é recentemente a súa chegada ás aldeas, sobre todo. Igual a Monforte chegou antes, pero a Vilelos chegou bastante despois. Entonces, canto máis lume houbese, máis luz tiñamos, máis duraba a festa. Ben, e aquí lles traio o que é o agucio, que é a planta, o material co que nós facemos as fachas. O nome científico é Asphodelus albus Miller, creo que se pronuncia así, e a Real Academia Galega ten todas esas denominacións para falar del. Vale, agucio sí que está recollido, sei que na zona de Pantón, que estaba o compañeiro de Segredos de Pantón, lle chaman a brotia, corríxeme se non é así, gamota, gamón, eu iso nunca o escoitei, nunú tampouco, ouropeso, ouropesa, incluso se buscan pola rede chamase yerba de San Xoán, non sei, de San Xoán ou non sei se é que nace por esa época, a verdade non teño moi claro, nós chamamos de agucio e así é como nós o coñecemos. É unha planta de raíz vivaz que ten un talo, acaba nun acio espigado, como aparece aí na primavera, que bota esas flores blancas que son moi bonitas. E logo, durante os meses de verán, sobre todo xullo e agosto, seca, a semente cae, o ciclo natural complétase e nós o que recollemos é o agucio seco, que ao fin e ao cabo é un pau inerte, que se recolle moi facilmente, simplemente tiras dele e xa sae, porque hai xente que nos pregunta, vades con tesoiras, con desbrazadoras? Non, o sea, ti collelo e xa sae, se moito darlle unha patadiña no fondo e xa che sae. Onde nace o agucio? Bueno, pois o agucio eu sempre digo que é moi sibarita, moitísimo, porque nace onde el quere. En soutos, en ladeiras ou entre os toxos.
Nós temos feito a proba dende a parroquia, non nos saiu, que é apañar así as sementes xa secas, igual por iso é polo que non nace, e botalas en algún prado e nada, olvídate, non nace. Aí vos aparece o agucio en flor, que vos dicía antes, e esa é a parte de arriba xa seca, xa abriu, e iso arde como a seda. Os elementos do folión e a elaboración das fachas, pois, evidentemente, os agucios, aí lles aparece o agucio, esas follas que lles dicía, o talo e a parte de arriba coa flor, a recollida dos agucios secos. Os agucios secos nun mañizo non pesa, é unha planta que prácticamente non pesa, é dicir, ti apañas e podes levar un mañizo bon. E ao fin e ao cabo, pois, as fachas e o lume. E que son as fachas? Eu sempre o expliquei cando fun para a carreira para Santiago e falaba da miña festa como embaixadora dela. Facha non é un término político, vale? Entón, as fachas son un tipo de antorchas de 2-3 metros de alto, máis ou menos, e coas que facemos unha procesión de subida e baixada ao Castro da Vesta, ás 12. Intentamos ser puntuais. Igual é unha manía que temos, pero sempre se fixo así e intentámolo manter. E a procesión leva unhas 40-50 fachas. Este ano tivemos 42 fachas, máis a grande, que serían 43. O que adoitamos facer é deixar unha ou dúas fachas grandes no campo, do folión, depende dos agucios que haxa ese ano, e esas quedan chantadas, esas son máis altas, de 6-7 metros, a deste ano eran 7 metros e medio, estaba moi orgulloso o home que a fixo e que non la faga durante moitos anos, e o que lles comentaba antes, lume e festa, canto máis luz houbese, máis duraba a festa. Agora temos luz eléctrica, apáganse as fachas, pero a festa continúa. E aquí temos a elaboración das fachas. Unha vez que temos os agucios recollidos, xa están secos. Se che coincide como este ano que lles choveu por riba cando estaban secos, nada, recóllelos, deixalos nunha palleira 2 ou 3 días, así estiradiños, e eles xa se van secando. O que facemos é 3 montonciños, máis ou menos, de agucios. Unha vez preguntáronme que cantos agucios levaban a facha. Pois, a verdade, nunca me parei a contalos. Se alguén en algún momento quere vir e se pon a contalos, eu agradezo-llo, porque é un traballo bastante complicado. Non o sei, pero mil non creo, pero bueno, uns cantos. Vamos a ir a ollo. Facemos 3 montonciños e para atalos sí que é certo que debe ser 2 persoas, porque unha apreta e a outra ata. Antigamente atábanse con bimbias e así o siguen facendo na parroquia de Castelo en Taboada, da que lles falarei despois. Nós, igual, xa somos un pouco máis modernos e atámolos con cordóns. O motivo, a bimbia é bastante máis dura, aínda que é maleable, pero, bueno, nós atámolos con cordóns, arden e non pasa nada máis. E aí teñen algunhas das fachas que fixemos e, ao final, arriba, ven o inicio da procesión. É a procesión. Encendemos as fachas ás 12 da noite xunto ao peto das ánimas na parte baixa e subimos en ringleira cara ao Castro da Vesta. Imos polo camiño cara ao Castro e damos alrededor de 2-3 voltas ao Castro, sempre ca facha encendida, e volvemos baixar, inténtase con ela acesa ata o punto de partida, creando unha gran fogueira. Canto dura a procesión? Aproximadamente 30 minutos, 40, depende un pouco da velocidade a que vayamos. Aí ven as imaxes, pois, ao principio de todo, o compañeiro como está encendendo unha e a partir de aí vamos encendendo as outras. E aquí lles traio unha serie de imaxes. A primeira delas é o inicio da procesión, a do medio tamén o inicio da procesión, cara ao Castro, e xa a terceira, pois todos en ringueira, que a verdade que é espectacular. Está feo que o diga eu, pero así é. Velo. É maravilloso, eu son unha fan do folión e seguirei no sendo toda a miña vida. Aí abaixo ven de fotografía Pinancho de Chantada, unhas imaxes preciosas que nos fixo hai uns anos, das fachas grandes. Este ano, non sei se alguén estivo, tivemos aí uns pequenos problemas de xestión porque a facha grande non nos encendía, pero bueno, estaba todo preparado, era para manter
aí a vida. No, en realidade non sei por que non nos encendía, estábamos nos poñendo un pouco nerviosos, pero ao final, como todo sae, todo o mundo desfrutou, ou iso espero. A do medio é o final de todo, a facha grande, cando xa cae, que iso ainda lle leva un tempo ir ardendo. Sí que é certo que o que é a facha, canto máis apretada vaia, menos tarda en arder, vale? O que é o poder da combustión. E a imaxe que teñen cara á parede é unha imaxe moi curiosa e sempre a poño porque hai que ter cuidado. Ao final é lume, vale? Entón hai que ter un pouco de tino como a levas, coa combustión, movendo dun lado cara a outro, porque podes queimar o pelo, que non pasaría nada, darlle así e xa se apaga. Pero, bueno, ao final temos seguro de responsabilidade civil, pero tampouco queremos que ninguén se manque. Vale, eu que sí que animo a todo o mundo que queira que traia unha facha, que recolla os agucios, porque hai xente que di, non, é que só é para vos. Non, é para quen queira, cantas máis fachas haxa, moito mellor. Polo tanto, decir, estades todos convidadísimos a recoller agucios, a traer as vosas fachas, a subir en procesión. O consello que sempre dou, que se traia roupa bella porque te vas queimar. Algo sempre te queimas, pero non pasa nada porque ao final o bonito é, pois iso, manter as tradicións. Aquí lles traio algúns cartéis destes últimos anos, evidentemente, no 20 e no 21 non tivemos cartel, e hai outros varios dentro do 2008, pero, bueno, aquí traio esos máis recentes, sempre con música tradicional, é dicir, iso é algo que bueno, que queremos manter no Fulión, e tamén así o convenio que temos coa Deputación de Lugo nolo establece. E como dato curioso, non como crítica, senón como, bueno, comentario, hai xente que nos di, facedes uns cartéis moi bonitos, pero son moi escuros. Claro, nós intentamos que os cartéis de quitado aí no 22 e no 23, que fixemos esa innovación, que tamén está moi ben, que son agucios queimándose, e o outro é un agucio seco, intentamos que as imaxes sexan da procesión. Claro, a procesión é de noite, a noite é oscura, e polo tanto as fotos pois son escuras. Pero vamos, que se ve ben, e quen queira chégase e o cartel vese perfectamente. Nada, é simplemente como anécdota curiosa. E outras festas do lume que hai en Galicia e fora dela, pois a primeira delas, os nosos veciños, que é o Fulión das Fachas de Castelo en Taboada, que se celebra o 7 de setembro, e o material que empregan é o mesmo que a nós. De feito, temos aí un pacto con eles que nós non pasamos o río e eles tampouco pasan para recoller agucios, porque senón isto sería unha anarquía total. Quedamos un pouco así de que, bueno, que les recollan no seu lado da ribeira e nós recollemos do noso. Se unha vez que pasa o 7 de setembro do seu lado da ribeira queda algo, pois nós imos por eles, pero nun primeiro momento quedamos así. As similitudes son as que aparecen aí na imaxe, é dicir, tamén son fachas, tamén lles chaman fachas, tamén as fan con agucios, pero eles en Castelo non van en procesión, eles chántanos na cima do seu castro e deixanas arder. Nós non, nós levámolas e facemos nós a procesión. Logo está os fachos en Castro Caldelas, veciños teus, que se fai o 19 de xaneiro, que xa deixan contratado o gaiteiro, ou iso me dixeron este ano. Así é... O San Amaro. Sí. Se vas ao San Amaro, deixalle dito o gaiteiro que se presente no Castro o 19 de xaneiro. Pois sí, foi o que me contaron a min este ano, perdón. Bueno, que tedes gaiteiro, entonces. Sí. Ou gaiteira. Gaiteiro, sí. Vale. Ben, pois os fachos en Castro Caldelas tamén fan unha procesión, pero o material que eles empregan é a palla. Tamén fan uns fachos pequeniños, pero, a diferencia de nós, pois eles é palla e tanto Castelo como Vilelos son agucios. E logo temos outras, entre outras moitas que hai, los escobazos en Jalandilla de la Vera, de onde é o Pimentón, que estivemos invitados o ano pasado, que fixeron un encontro das festas do lume, tamén o fixeron en Mallorca, en Valladolid, hai 2 anos. Este fin de semana foi en Málaga, a ver se o digo ben, Casarabonela, das festas do lume, tamén as hai no Pirineo aragonés, e, por exemplo, aquí nos Escobazos, en Jarandilla de la Vera, fan o 7 de decembro na provincia de Cáceres, e tamén é unha festa do lume. O que pasa é que eles empregan, chamanlle ali, escoberas, é un arbusto, eu creo que son as nosas xestas. Bueno, nosas, é dicir, a xesta.
vamos, eles na súa página web, as compañeiras que foron alá, dixeron que se parecía ás xestas. É curioso porque eles apagan a facha dándose uns aos outros. Entón, eu falo de queimarse, pero que eles directamente danse con lume. Pero, bueno, é moi bonito, xente maravillosa, e tamén que non se perda, igual que no Víctor en Mallorca, nos Pirineos de Aragón, agora en Málaga, e demais. Hai moitísimas festas do lume. Si que é certo que en Galicia, eu, ou, bueno, menos a asociación, só temos constancia desas tres. O folión das fachas de Castelo, os fachos de Castro Cardelas e o folión das fachas de Vilelos. E aquí, organización, colaboracións e financiamentos, evidentemente, do aire non se vive. Nós, dende a Asociación de San Martiño de Vilelos, organizamos todo, é dicir, nós poñemos o bar, nós facemos as fachas, nós apañamos os agucios, evidentemente, pero hai que buscar colaboracións e así o fai o Concello do Saviñao, que nos dá unha dotación económica, ademais de axudarnos con material, pois vallas, contedores e demais. A Deputación de Lugo, coa que temos asinado un convenio dende o ano 2011, bueno, aproveito para dicilo, foi baixando a cantidade, pero, bueno, menos dá unha pedra, entón agradecemoslle tanto ao Concello como á Deputación e a súa axuda económica, porque non se lle pide nada aos veciños, nunca se lle pediu, non o vamos facer e esperemos que as xeracións que veñan tampouco o faga. É dicir, o folión susténtase co propio folión e coas axudas. É dicir, nós poñemos o bar, nós temos merchandising de roupa, ecovasos que son moi necesarios porque a xente non os tira ou telos que pagar, senón cando poñamos vasos de plástico aquelo quedaba, pois, ás veces feito un pouco de lixo que temos que recoller, evidentemente. Pero iso, a axuda económica do Concello do Saviñao e a Deputación de Lugo, pois, que nos leva axudando dende o ano 2011. E logo outras empresas, por exemplo, da Contorna, como é a Imprenta Chuzos, que nos fornece todo o que é o material de cartelería, e logo panaderías, supermercados e outros establecementos de Escairón que, como facemos unha pancetada previa, pois sempre nos dan ou nos fan prezo ou nos agasallan con algún tipo de alimento que, ao final, sempre se agradece. Aquí lles traio dous pequeniños vídeos que o compañeiro, nada, uns segundos para que vexan o que é a festa. O primeiro vídeo da Deputación, se pos os primeiros segundos, porfa, porque despois falo eu e xa falei bastante agora á mañá. Veciños en procesión baixo as estrelas e a lúa. Esta imaxe vense producindo, crece, desde a época castrexa en San Martiño de Vilelos, no Saviñao. Cada setembro, centos de veciños reúnense para facer a queima das fachas, unha tradición castrexa que se mantén inalterable desde hai milenios. A orixe da festa non a sabemos exacta. O que sí supoñemos é que ten a súa orixe nos castrexos. A festa, pois, de alguna maneira... Sí, bueno, xa, esa volvo ser eu. Hai máis compañeiros que falan, non é que sempre me collen a min, pero ao final a min gustame falar, gustame unha cámara, entón, pois... Outro vídeo, porfa. A parroquia de Vilelos viaxou o pasado venres a través de séculos e milenios atrás para remontarse á orixe do seu folión de fachas. Foi como ao longo de todo este tempo unha noite máxica de lume, de ritual, tinguida agora polas gañas de festa e un aire renovado a través da música tradicional e de experiencias actuais. Unha cita que conseguiron vigorizar os veciños dende hai case unha década, pero que rara vez deixara de celebrarse. Ao dar as 12 da noite, os da parroquia e achegados iniciaron a procesión de fachas en chamas cara ao alto do Castro da Vesta. Unha iluminación secular que pode verse dende puntos moi afastados da mesma comarca. Eu teño os anos que teño e recordo toda a vida. Antes hasta dormía a xente ao lado. Mal, ata aquí. Isto é o que lles dicía, pois que dos máis maiores da parroquia, por exemplo, este señor que xa faleceu, era un dos que máis acordaba, é dicir, el contaba, pois iso, que ata dormían ali. Ben, aquí a bibliografía e a webgrafía, o único arquivo, por dicirlo de algún xeito, con un estudo sobre o folión das fachas é ese de Rosa Brañas Abad, que está disponible en rede, que é o único que atopamos. Non temos así outro material funxible, non? Que poidamos
ter sobre o folión logo El Progreso, A Voz de Galicia, Turismo Ribeira Sacra e as distintas imaxes de Alberto Pá, da Deputación de Lugo, do Pinancho de Chantada, Roberto de la Torre, a Xunta de Galicia e imaxes propias. E a conclusión a que chegamos é que evidentemente hai que protexer e promover as tradicións e este tipo de asociacións, este tipo de eventos axudan a reforzar o sentimento de pertenza comunitaria que tan necesario é para non perder a nosa idiosincrasia. No caso do relevo xeracional, eu entrei na asociación con 15 anos, teño 31, e dame moita mágoa que hai moita xente nova, un pouco que lle pasaba aí o compañeiro, que non participa. Temos moita xente de fora da parroquia que participa, na parroquia tamén hai moita que participa, pero intentamos un pouco captar para que isto non se perda. Así que é verdade que o despoboamento está nos afectando, como en todas partes, pero este tipo de festividades, de encontros, coido que non se deberían perder, independentemente das axudas que sí son necesarias, pero o primeiro é o sentimento de querer facelo. E logo, xa virá o resto. Moitísimas grazas pola súa atención. Están todos convidados a vir ao Folión das Fachas de Vilalos, pregunten por Ana ou por quen queiran, ali que lles axudaremos, e se queren levar unha facha, encantadísimos. Moitísimas grazas. Bueno, pois eu creo que aparte de aprender moitísimo, xa todas temos 3 novas datas marcadas no calendario, Entroido do Ribeirao, Cocas e Danzantes e Fachas de Vilelos. Vamos facer unha brevísima pausa, cambio de micros, aseos, cuestións, digamos, xa máis prácticas e nada, volvemos aquí para facer o debate. O que sí que vos vou pedir, cando volvamos ao debate, que ocupedes as ringleiras primeiras, vale? Dicir, rompamos un pouquiño o espazo, tamén un pouco polos compañeiros, non ter esta sensación que estás falando aí cara ao fondo da sala cando están as primeiras valeiras, incluso podemos tomarnos a liberdade, creo, de reconfigurar un pouquiño a tal, poñer así como un pequeno semicírculo para estar todos un pouquiño máis próximos e que o debate sexa máis fluido mirándonos as caras, non? E non ter como este telón de luz. Moitas grazas, vémonos agora en 10 minutiños.